Boa tarde a todas e a todos. Damosles a benvida ao Centro Obra Social A Banca en Santiago de Compostela. Saudamos tamén a todas as persoas que nos están vendo en directo a través de a Fundación TV, onde, como sempre, abrimos unha venta ao mundo. Moitas grazas pola súa presenza nestes premios da Real Academia Galega das Ciencias e a Universidade Intercontinental de la Empresa para investigadoras e investigadores xoves que celebran este ano a súa segunda edición. En primeiro lugar intervén Pedro Otero, secretario xeral da UIE e director xerente de a Fundación. Conselleiro de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional, presidente da Real Academia Galega de Ciencias, investigadoras, investigadores premiados, con ACCESIC, autoridades académicas, da Administración Pública, membros da Real Academia Galega de Ciencias, amigos da Fundación, compañeros da UIE, moi bon. É un placer darvos a benvida a este centro, o Centro de Obra Social de A Banca, para celebrar a entrega dos premios da Real Academia Galega de Ciencias e a Universidade Intercontinental da Empresa para investigadoras e investigadores xoves, xa na súa segunda edición. Para a UIE, a única universidade privada, laica e sin ánimo de lucro de España, a atención á investigación constitúe unha das nosas liñas de atención preferente. A ela destinamos o 5% da totalidade do noso orzamento, convencidos como estamos de que esta é, sin dúbida, unha das sendas fundamentais para a mellora do noso progreso social. De feito, o Instituto Universitario de Investigación, a través do cal se canalizan as actividades da nosa universidade en materia de estudo, de análise e de pescuda científica, creouse en base a esta firme convicción, a partir do reinvestimento de ingresos da UIE na propia institución que nos permite garantir o noso funcionamento autónomo e autosostible. E sempre en consonancia cos nosos principios fundacionais de promoción do talento e difusión do coñecemento. En este sentido, é para min un gran orgullo poder trasladar os meus parabéns moi sinceros aos tres gañadores dos premios da RAF UIE para investigadoras e investigadores xoves, Verónica Bolón, en Ciencias Básicas, Laura Castro, en Ciencias Técnicas, e María Barreiro, en Ciencias Sociais, así como todas as persoas distinguidas con ACCESIC nas súas respectivas categorías, Manuel Souto, Ismael González, Lucía Díaz e Urela. E, por suposto, vaya tamén un reconocemento moi especial a todas aquelas investigadoras e investigadores que, non sendo premiados nesta ocasión, desenvolven un traballo fundamental e tamén imprescindible para o avance da nosa sociedade. A todos vos, a todas vos, a miña máis sincera gratitud. Dado o lugar preeminente que queremos que a investigación ocupe na nosa universidade, para UIE estes premios apélanos, por suposto. Ademais, como agente relevante que somos no ámbito do SUG, do Sistema Universitario Galego, levalos a termo en colaboración cunha entidade como a Real Academia Galega de Ciencias supón traballar man a man cunha institución que desde 1978 promove o desenvolvemento da investigación nas ramas das ciencias básicas, as técnicas e as sociais, porque concordamos seguramente inteiramente con esta proposta. Necesitamos a converxencia de todas as entidades e de todas as disciplinas para dirigirnos con seguridade e firmeza cara a este objetivo de mellora. Esa meta encontrase totalmente aliñada cuns principios éticos que nos caracterizan desde a nosa fundación. Recordemos que a nosa universidade xorde dunha responsabilidade social corporativa e con vocación de servizo público, xa que na UIE creemos firmemente que a dinamización de mecanismos que nos permitan paliar as desigualdades e que promovan a protección do medio ambiente son as claves para que o futuro se construa en positivo. De feito, un aspecto que nos enche especialmente de orgullo é que o 21% dos nosos estudiantes teñen un apoio con bolsas propias da universidade. E somos moi conscientes do grande esforzo que este soporte
Pero tamén creemos na necesidade do respaldo, tamén da promoción do talento destinado. Para isto, todos os medios ao noso alcance, porque consideramos incuestionable achegar ao estudio e a investigación a nosa plena dedicación. E resulta sumamente interesante destacar como as trayectorias das investigadoras premiadas encaixan a perfección con esta necesaria procura do benestar. Ben sexa a partir da neutralización do impacto ambiental da inteligencia artificial, e que analiza Belén Cabrón, do desenvolvemento de fontes mariñas de enerxías renovables, que estuda Laura Castro, ou da promoción de mecanismos para que as organizacións poidan ser máis sostibles, tanto desde un punto de vista ambiental como social, na que se centra María Barreiro, encontrámonos, seguro, coincidindo sempre no mesmo camiño. E non se trata, en absoluto, dun camiño exentos de trabas. E vos que vos decantastes por unha carreira investigadora, sabedes ben o que significa navegar nun océano de obstáculos. Sen dúbida, gran parte de que esteades hoxe aquí se debe a vosa entrega, tamén a vosa perseverancia, desde logo. Pero creo que tamén é un decidido espírito de superación porque, maila todos os posibles escollos inherentes ao propio proceso investigador e maila as dificultades coas que a propia vida nos pon a prova, aquí estades vos con renovadas forzas e firmes na vosa solvencia e constancia. E por iso mismo, por tantos obstáculos superados, por tantas ideas certeiras e por tanta determinación en seguir avanzando e crecendo co ben común como objetivo último na UIE e, por suposto, na Real Academia Galega de Ciencias, queremos devolvernos mediante a creación destes premios, polo menos un pouco do moitísimo que o voso traballo nos ofrecemos. Concluo xa, pero non sin transmitirlos de novo ao nome da Universidade Intercontinental da Empresa as nosas máis profundas felicitacións polos vosos traballos, a nosa máis profunda gratitude pola vosa presencia hoxe aquí. Moitas gracias e parabéns. A secretaria do xurado, Carlota Sánchez Montaña, lee a continuación a acta destes galardóns. Acta do Comité de Selección da segunda edición dos Premios da Real Academia Galega de Ciencias e da Universidade Intercontinental da Empresa para investigadoras e investigadores xoves. Unha vez cerrada a convocatoria dos premios para investigadores e investigadoras xoves convocados pola Real Academia Galega e a Universidade Intercontinental da Empresa, a que se presentaron un total de 35 candidaturas válidas, 17 de Ciencias Básicas, 7 de Ciencias Técnicas e 11 de Ciencias Sociais. Estas foron remitidos aos representantes das seccións da Real Academia Galega, membros do Comité de Selección, para ser valoradas en base aos seguintes criterios: xeración de coñecemento internacional, liderazgo, capacidade formativa e difusión á sociedade. En reunión celebrada o día 25 de maio de 2026, ás 13 horas, a través de Zoom, os representantes da sección da RAC han presentado a súa valoración a todos os membros do tribunal para que poidesen seleccionar as candidaturas finalistas de cada categoría. Dito comité ha estado integrado por o presidente do tribunal, Juan Manuel Lema Rodicio, presidente da Real Academia Galega de Ciencias, catedrático emérito de Inxeñería Química da USC, Área de Coñecemento de Ciencias Técnicas Pedro Merino Gómez, académico numerario de la Real Academia Galega de Ciencias, catedrático emérito de Ciencias e Inxeñería de Materiais da Universidade de Vigo, Área de Coñecemento de Ciencias Sociais, Antonio Álvarez Sousa, académico numerario de la Real Academia Galega de Ciencias, catedrático de Sociología da Universidade da Coruña, Área de Coñecemento de Ciencias Básicas, Juan José Nieto Roy, académico numerario da Real Academia de Ciencias, catedrático de Análisis Matemático da USC, Carlos Dieguez González, académico numerario da Real Academia Galega, catedrático de Fisiología da USC, e Fiz Fernández Pérez, profesor de investigación do Instituto de Investigaciones Marinas. Actúa como secretaria con voz, pero sin vota, eu mesma como representante da UIE. En dita reunión, unha vez seleccionados os finalistas das categorías de Ciencias Técnicas e Sociais, se acorda conceder o premio e el acceso ás seguintes candidaturas. Ciencias Técnicas, premio Laura Castro Santos. Accessit Lucía Díaz Vilariño.
Ciencias Sociais, Premio María Barreiro Gen, Accesit Rubén Lados Estallo. Dado que o perfil dos 3 finalistas das categorías de Ciencias Básicas presentaban candidaturas moi válidas, pero con perfiles moi diferenciados en función da súa especialización, se acordou que todos os membros do Comité de Selección fixesen unha valoración das mesmas para consensuar en unha reunión posterior o ranking de premiados. Con fecha 29 de maio, ás 9 horas a través de Zoom, ha tenido lugar a segunda reunión do Comité de Selección, que ha acordado conceder o premio e o acceso da categoría de Ciencias Básicas ás seguintes candidaturas. Ciencias Básicas, Premio Verónica Bolón Canedo, Accesit Manuel Souto Salón y Accesit a Ismael González García. El Comité de Selección ha destacado a brillante trayectoria de todas as investigadoras e investigadores que se ha presentado a esta segunda convocatoria dos premios e o seu futuro prometedor nos respectivos campos de investigación. En reunión celebrada por Zoom, estes son os premiados. Moitas gracias. Pois imos comezar agora a entrega das distincións. Categoría de Ciencias Básicas, Juan José Nieto Roig expón as motivacións do premio a Verónica Bolón Canedo. Moitas gracias. En primeiro lugar, teño que dicir que as candidatas e candidatos nos dificultaron moito a tarefa de selección dado o seu alto nivel de experiencia científica e excelencia académica. A doutora Verónica Bolón estudiou Enxeñería Informática e doutorose en Enxeñería Informática por a Universidade da Coruña. Durante os seus estudos predoutorais realizou estadías de investigación na Universidade de Florida, na Universidade de Granada, posteriormente en Boston, Manchester, entre outros centros e universidades. A súa investigación céntrase na intelixencia artificial, que nos afecta a todos dun xeito ou de outro hoxe en día, aínda que a súa atención céntrase na intelixencia artificial eficiente e sostible. Recibiu unha prestixiosa bolsa Leonardo da Fundación BBVA. Isto marcou o inicio da súa investigación independente sobre algoritmos verdes. Froito desa traxectoria, dirixe a cátedra UDC Inditex en Intelixencia Artificial e Algoritmos Verdes. O pasado venres, por certo, recibiu o premio Obxectivos de Desenvolvemento Sostible do Colexio Profesional de Enxeñería en Informática de Galicia. A doutora Bolón lidera un equipo multidisciplinar que integra investigación, formación e transferencia de coñecemento e tecnoloxía ao sector industrial. Tamén participa activamente no asesoramento institucional sobre inteligencia artificial a nivel nacional e internacional. Por citar un par de exemplos, forma parte do Comité de Expertos en Inteligencia Artificial da Xunta de Galicia e do Laboratorio de Ideas da Axencia Española de Supervisión de Inteligencia Artificial. A profesora Bolón é membro da Academia Joven de España, da Real Academia de Ciencias de España e a súa traxectoria foi recoñecida con moitos premios, por exemplo, con Premio Nacional de Investigación, o Premio Ada Byron, a medalla a investigadora nova da Real Academia de Enxeñería, entre outras menciones. Finalmente, quero destacar o seu compromiso coa sociedade. Non só publica en revistas de primeiro nivel, senón que os seus algoritmos aplícanse no ámbito biomédico e tamén en problemas ambientais. Conselleiro, secretario xeral, presidente da Academia, como profesor do doble grado de Enxeñería Informática e Matemáticas, é unha honra poder dicir que con investigadoras como Verónica, Galicia pode liderar a nivel autonómico, nacional, europeo e mesmo mundial o futuro dunha inteligencia artificial responsable, eficiente, ética e humana. Moitas gracias. Entrega o premio a Verónica Bolón na categoría de Ciencias Básicas o conselleiro de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional, Román Rodríguez.
conselleiro de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional, secretario xeral da Universidade Intercontinental da Empresa, presidente da Real Academia Galega de Ciencias, académicas e académicos, resto de autoridades, amigas e amigos, boas tardes. Quería empezar dando as grazas á Real Academia Galega de Ciencias e á UIE por crear estes premios que poñen en valor a investigación que se fai en Galicia. Moitas veces dáse ese fenómeno de que ninguén é profeta na súa terra, pero neste caso, para min, é unha gran alegría recibir este recoñecemento no lugar onde nacín, onde me formei e onde sigo desenvolvendo a miña carreira investigadora. Este premio, ademais, anímame a seguir traballando para que a inteligencia artificial, que, como xa dixemos, afectanos a todos, sexa non só máis potente, senón tamén máis eficiente, máis sostible e máis útil para a sociedade. Aínda que este é un premio individual, a ciencia é, como xa todos sabedes, un traballo colectivo e, de feito, esa dimensión humana e colaborativa é unha das cousas máis gratificantes da nosa profesión. Por iso quero agradecerlle este recoñecemento a todas as persoas que forman parte do meu grupo de investigación, do Grupo Lidia, desde as miñas directoras de tese ata os doutorandos e doutorandas cas que tiven a sorte de traballar, pasando por todas as compañeiras e compañeiros cos que colaboro ou simplemente comparto un café, que tamén é unha parte moi importante da vida académica. Grazas tamén ao CITIC e á Universidade da Coruña, ambas institucións son a miña casa profesional e síntome moi afortunada de formar parte de proxectos e equipos que están a contribuir a facer investigación de calidade desde Galicia. E, por último, grazas á miña familia por acompañarme sempre neste camiño. Gracias. Categoría de Ciencias Básicas, motivacións do Accessit a Manuel Souto Salón. Manuel Souto Salón é profesor de investigación oportunios do Centro Singular CICUS da Universidade de Santiago de Compostela, lidera o grupo Electromol MAT, que representa materiais moleculares electroactivos. Por un momento, fixo-me ilusión que MAT fose de matemáticas, pero de materiais. Este grupo de investigación dedícase ao desenvolvemento de novos materiais para baterías hostibles. Don Manuel foi distinguido con un starting grant del European Research Council para esta liña de investigación. Conta con publicacións nas principais revistas internacionais de química e ciencia de materiais e está considerado un dos investigadores novos máis destacados no seu ámbito. Parabéns, Manuel. Fai entrega o secretario xeral da UIE e director xerente da Fundación Pedro Otero. Boa tarde a todos. Eu vou ser moi breve. Primeiro de todo, en primeiro lugar, quería agradecer á Real Academia Galega de Ciencias e á UIE por este recoñecemento. Tamén a todos os membros do meu grupo Electromolmat, os presentes e os pasados, a todos os meus mentores e colaboradores durante estes anos, e tamén, por suposto, ao CICUS e ao Programa Oportunios da Xunta, que foron os responsables do meu regreso a Galicia en excelentes condicións para facer investigación. E unha mención especial para a mi familia, en especial a mi mujer e os dos hijos, por el apoio durante estes años. Y también quería aprovechar para felicitar a todas las premiadas y premiados de este premio. Creo que estos premios sirven para reconocer el talento, la calidad y el impacto de los grupos emergentes en Galicia y también además sirve para impulsar a los jóvenes investigadores gallegos. Para nosotros, en nuestro caso, este reconocimiento nos sirve y nos motiva para desarrollar nuevos materiales más sostenibles, que estén basados en elementos abundantes y no materiales críticos que estén localizados en ciertas regiones del planeta, para desarrollar baterías mucho más eficientes y sostenibles en el futuro. Y eso es todo. Muchas gracias a todos. Gracias. Categoría de Ciencias Básicas, motivacións do Accessit a Ismael González García. Gracias, Gloria. Ismael González é investigador principal no Centro Singular CIMUS da USC e investigador Ramón y Cajal. Pasou 5 anos en Múnich con bolsas tan prestixiosas como Humboldt ou Marie Curie. Publicou
unha cantidade moi alta de artigos como primeiro autor ou como coautor. Entre as súas publicacións destacadas inclúense revistas como Cell, Nature, etc. É moi competitivo a hora de conseguir financiamento tanto a nivel nacional, por exemplo, da Axencia Española de Investigación, como a nivel internacional del European Research Council. Supervisou unha tesi doutoral, recibiu varios premios, impartiu conferencias en foros relevantes e o seu proxecto do European Research Council é innovador porque aborda os mecanismos neuronais implicados no desenvolvemento e as consecuencias da menopausa. Parabéns, Ismael. Entrega o premio o presidente da Real Academia Galega das Ciencias, Juan Lema. Bueno, tamén vou ser breve. En primer lugar, quero agradecer á Real Academia Galega de Ciencias, á Universidade Intercontinental da Empresa, o ACCESIT, e tamén quero agradecerlles a elección e esta iniciativa, porque pon en valor o papel das novas xeracións no avance da ciencia. En segundo lugar, quería agradecer a UCC polo apoio e tamén as diferentes axencias financiadoras que nos permiten levar a cabo as nosas investigacións, en particular, por suposto, o RC. Logo, quería agradecer a todos os meus mentores, en particular, a Miguel, a Carlos e a Cristina, exemplos, referentes, agora mesmo amigos, que, están con nós no día a día, leitando estas batallas científicas. Logo, quero tamén agradecer aos meus compañeros de laboratorio, estes que te acompañan durante a vida e que te ensiñan a convertirte en científico de alguna maneira, e actualmente os membros do meu equipo do meu laboratorio. Agradecerles porque de alguna maneira este tamén é un recoñecemento ao seu traballo. Por último, non me quero olvidar da miña familia, porque este é un traballo que ten moita dedicación e, gracias a eles tamén. Sen dúbida, unha das cousas nas que se nota que estamos falando de investigadoras e investigadores xoves é a facilidade coa que len a letra pequena nun móvil. Que envexa. Dito isto, categoría de Ciencias Técnicas, Pedro Merino Gómez expón as motivacións do premio a Laura Castro Santos. Gracias, Laura. Digo, Gloria, perdón. El estivo na selva de Panamá e Costa Rica e para ela supuxo unha apertura moi grande tanto en relación co mundo como coa ciencia. Desde este ano 2026 é catedrática de Universidade da área de construción navais. É a única en Galicia nesta área e a máis nova de España na mesma. Porén, esta condición de adiantada non teria que sorprendernos, porque xa cando recibiu no ano 2013 o premio de doutoramento de Enxeñería Naval González Llanos, xa se convertía na muller máis nova en Otelo. Imparte a súa docencia na Escola Politécnica de Enxeñería de Ferrol. Desde 2024 coordina o Grupo de Investigación Mares e é membro do Comité de Dirección do CITENI, Centro de Investigación en Tecnoloxías Navais e Industriales da Universidade da Coruña.
A súa trayectoria investigadora céntrase no estudio tecnoeconómico de enerxías renovables mariñas, enerxía eólica mariña, enerxía undimotriz, sistemas híbridos de enerxía mariña e enerxía solar mariña. A combinación destas disciplinas lle permitiu dirixir proxectos tan novedosos como establecer as bases tecnolóxicas para a xeración de hidróxeno verde no ámbito offshore, empregando enerxía solar e eólica mariñas, e participar en contratos de investigación tan ambiciosos como desenvolver un arrecife artificial en Galicia. Laura Castro está a desenvolver unha carreira académica de excelencia acreditada non só pola súa participación e liderado en proxectos altamente competitivos, sino tamén pola produción de resultados de investigación publicados nos medios máis prestixiosos. Así, por exemplo, ten un rexistro de publicacións preto das 100 entradas na base de datos Scopus, que inclúe 50 artigos en revistas indexadas no Journal Citation Reports, 4 libros e 24 capítulos de libro. Con un índice H de 21 e máis de 1.650 citas e un total de 43 artículos que representan nada menos que o 86% no total, nos que na maioría é a primeira autora, foron publicados en revistas situadas entre o primeiro e o segundo cuartil. Ademais, nos anos 2023 e 2025, entrou a formar parte do top do 2% dos científicos máis citados no mundo no ranking da Universidade de Stanford. Finalmente, destacar a súa dedicación á divulgación científica, especialmente enfocada a remarcar o papel da muller nos campos de investigación STEM máis masculinizados. Non menos importante, é mencionar que toda esta inxente actividade docente e investigadora foi compatibilizada co nacemento e crianza dos seus dous fillos, José, de 8 anos, e Andrea, de 6. Parabéns, profesora Castro. Entrega o premio o presidente da Real Academia Galega das Ciencias, Juan Lema. Eu sinto, pero teño un pouco de rollo preparado aquí. Así que, boa tarde, autoridades, boa tarde a todos. Hai unha frase de Baltasar Pardal que me acompañou desde os meus anos escolares en Betanzos e que hoxe volve ter un significado especial para min. A educación é a máis nobre das empresas e o mellor ben que se lle pode facer ao home. Nacín nunha vila marcada polo legado dos irmáns García Naveira, que decidiron devolver á súa terra parte do que a vida lles dera. Grazas á súa aposta pola educación, moitos betanceiros puidemos ter máis fácil o acceso ao estudo. Os meus avós foron unha desas xeracións que puideron escapar do analfabetismo grazas a esa visión de futuro. Por iso sinto que este premio tamén forma parte desa longa cadea de persoas e institucións que creen que o coñecemento debe permanecer e medrar aquí, na nosa terra. A Universidade Intercontinental da Empresa, a Universidade da Coruña, de onde veño é a Real Academia Galega de Ciencias. Na miña familia son da primeira xeración en ter unha titulación superior. A pesares disto, sempre pensaron que a formación non che fai mal. Pertenzo a unha familia de mulleres que agora se poderían chamar resilientes, pero que antes eran labregas, duras, fortes e con carácter. Realmente, as investigadoras somos como as labregas, levantábamos cedo, traballamos arreo, afrontamos dificultades, seguimos adiante porque creemos no que facemos e coidamos dos nosos fillos como podemos. A curiosidade foi sempre un motor fundamental na miña vida. Levoume a vivir experiencias inesquecibles, como dicían antes, como a Ruta Quetzal, que me ensinou o valor de coñecer outras culturas, escoitar perspectivas diferentes e aprender das persoas que pensan diferente ca nós. Como dicía Miguel de la Cuadra Salcedo, o segredo da eterna xuventude é manter sempre a curiosidade e rodearte de xente xove. Eu sigo intentando cada día. Tamén quero lembrar hoxe o profesorado que marcou a miña etapa escolar e universitaria.
Aquelas persoas que non só transmiten coñecementos, senón tamén paixón polo mundo, pola ciencia, pola música ou pola vida. Son elas as que deixan unha pegada duradeira. E, por suposto, tamén as miñas amigas, que hai por aí algunha, de toda a vida, coas que compartín e sigo compartindo momentos especiais. Quero agradecer especialmente ao Grupo Mares, aos compañeiros e compañeiras cos que comparto este camiño, a Almudena, David, Ana, Carla e Manolo, que están tamén por aí, e moi particularmente a Ramón Yáñez, o meu mentor. Hai chamadas que cambian unha carreira profesional e mesmo unha vida. Sen a súa confianza e o seu apoio nun momento decisivo, probablemente eu non estaría aquí hoxe. O meu agradecemento vai tamén para o alumnado do grao e do mestrao en Enxeñería Naval Oceánica da Escola Politécnica de Enxeñería de Ferrol, que está por aí tamén Vicente, o director, dos que aprendo diariamente. E tamén, bueno, para a Universidade da Coruña, reitor, vicerreitor, que me permitiu crecer como docente e como investigadora. Sé que aquí nací e aquí quero quedarme, aquí está mi hogar, donde se acaba el mar. Esta canción dos limones fala da decadencia da cidade onde eu investigo, Ferrol, e a que lle teño moito cariño, pois levo ali traballando ou estudando máis de 20 anos. Espero que o futuro sexa próspero para ela, con emprego cualificado de calidade, como foi antano. O saber das xeracións vellas non pode perderse como pasou no sector naval fai uns anos. Por iso temos que, entre todos, tecer unha rede de ciencia vinculada á sociedade e ao territorio. O mellor legado que poden deixar uns pais son raíces e as. Moitas grazas á miña familia, aos meus pais, a meu pai por levarme os exames, a miña nai que non está, por convencerme de quedarme, aos meus padriños, ao meu marido, vou dicir a todo o mundo, que me leva aturando moitos anos, espero que sexan moitos máis, meus sogros, cuñados, sobrinha, primos e particularmente aos meus fillos, Xosé e Andrea, a que non lles importan os papers e para quenes o principal indicador é que lles dé a paga semanal ou un bico á noite. Como na familia, na investigación, tes que dar raíces e as, para que a xente que traballa contigo poida voar soa no futuro e chegar máis lonxe. E ese é o obxectivo agora, aprender deles e seguir traballando con paixón todos os días. Moitas grazas. A ese Ferrol esplendoroso que construen investigadoras e investigadores como os que temos hoxe aquí, seguro que estaremos encantadas e encantados de ir moitas veces no futuro. Pois, categoría de Ciencias Técnicas, motivacións do Accésit a Lucía Díaz Vilariño. Moitas gracias, Gloria. A doutora enxeñeira Lucía Díaz Vilariño naceu en Vilalba, na Terra Chá, na aldea do Santo, onde estudiou nunha escola unitaria. Mantén un vínculo especial coa súa aldea, onde vive a súa familia e onde aínda conserva as súas amizades. Tamén sente pasión pola capela, onde vive parte da súa familia. Como boa enxeñeira agrónoma, está moi ligada ao territorio. Gústalle moito o mundo tradicional e folclore. Baila en diferentes grupos como brincadeira en Compostela. É profesora titular de Universidade de Vigo e imparte a súa docencia no Departamento de Enxeñería de Deseño na Enxeñería na Escola de Enxeñería Industrial. Realiza a súa actividade investigadora no CINTEX, Centro de Investigación en Tecnoloxías, Enerxías e Procesos Industriais, onde forma parte do Grupo de Investigación Xeotecnoloxías Aplicadas. Dentro deste grupo, lidera o Laboratorio de Investigación da Contorna Construída, co obxectivo principal é investigar a digitalización da contorna construída a partir de datos xeoespaciais tridimensionais, con especial énfase na automatización do recoñecemento de obxectos e reconstrución de modelos. O propósito é construir e contribuir ao desenvolvemento de ferramentas que permitan unha xestión máis segura, intelixente e sostible do espacio construído. Caracterízase, xa que logo, por ter obtido avances metodolóxicos significativos combinados cunha clara orientación aplicada e social. Lucía Díaz está a desenvolver unha carreira académica de excelencia
acreditada non só pola súa participación e liderado en proxectos altamente competitivos, sino tamén pola produción de resultados de investigación publicados nos medios máis prestixiosos. Así, ten un rexistro de publicacións que supera as 120 entradas na base de datos Scopus, que inclúe 55 artículos en revistas indexadas no Journal Citation Reports, 6 capítulos de libros e 58 achegas en congresos internacionais que contaron con publicación en actas revisadas por pares. Con un índice H29 e máis de 2.700 citas, un total de 40 publicacións, sitúanse entre o 25% das máis citadas a nivel mundial, mentres que 54 artigos foron publicados en revistas situadas no primeiro cuartil. A súa traxectoria investigadora destaca, sobre todo, pola súa forte internacionalización. Así, máis da mitade das súas publicacións realizáronse en colaboracións internacionais. A súa rede científica está integrada por 110 coautores, 50 deles pertenecentes a institucións internacionais tan importantes como o Politécnico de Milano e as universidades de West of England, Porto, Stuttgart, Twente, Delft, Melbourne e a Nacional de Singapur. Ademais de ter sido Premio Extraordinario de Doutoramento da Universidade de Vigo no ano 2016, recibiu a mención de honra nos premios de investigación Ernesto Viéitez no ano 2020 da Real Academia Galega de Ciencias. O premio ao mellor artigo científico otorgado polo Consello Editorial do Journal of Computing and Civil Engineering de 2019 e o presiden Honorary Citation durante os anos 2022 e 2026, sendo a única investigadora española en obtela en 2 ocasións. Finalmente, destacar que a súa actividade científica está fortemente aliñada cos principios de ciencia aberta, promovendo o uso de datos, repositorios e publicacións en acceso aberto. Parabéns, profesora Díaz. Entrega o premio o conselleiro de Educación, Román Rodríguez. Bueno, eu vou ser breve. Boas tardes a todos e a todas, autoridades, compañeros e compañeiras, familiares e demais asistentes. Para min é unha honra estar hoxe aquí recibindo este recoñecemento a miña traxectoria por parte ou de mans da Real Academia Galega de Ciencias e da UIE. Cando empecé na Universidade de Vigo, aló polo ano 2011, sempre lembro un compañeiro que me dicía que a investigación era unha carreira de fondo. Eu non son corredor, pero, bueno, máis ou menos podía intuir un pouco a que se refería. Agora podo dicir que sí, que a investigación é unha carreira de fondo, chea de obstáculos, pero tamén chea de colaboración e de compañeirismo. E, aínda que este recoñecemento leva o meu nome, realmente eu considero un recoñecemento grupal. Entón, gustaríame comezar agradecendo este premio, en primeiro lugar, a todas as persoas que forman e que formaron parte do Grupo de Investigación en Xeotecnoloxías Aplicadas, vinculado ao Cintex e vinculado tamén á Escola de Enxeñería Industrial da Universidade de Vigo. Tamén me gustaría agradecer a todos os grupos de investigación internacionais dos que formei parte nos últimos anos. Explícome. Eu estabiliceime foi pouco máis dun ano, despois de 10 anos como investigadora postdoutoral, comezando por distintos contratos competitivos da Xunta de Galicia ata rematar cunha rama e Cajal. Entón, durante todo este período de 10 anos de investigadora postdoutoral, tiven, a sorte, ata certo punto, de vivir fora, non? Entón, de vivir en distintos países durante anos. Polo tanto, a miña traxectoria non se entende tamén sen a colaboración, a influencia e a aportación de todos estes grupos internacionais. Xa por último, gustaríame agradecer á miña familia, aos meus pais que están aquí, pero tamén a todo o meu entorno social e a todo o meu entorno personal, porque durante todo este tempo estive presente moito menos do que me gustaría. Moitas gracias.
categoría de Ciencias Sociais, Antón Álvarez Sousa expón as motivacións do premio a María Barreiro Gem. Muchas gracias. Boa tarde. María representa unha das traxectorias máis destacadas da nova xeración da investigación galega no ámbito das ciencias sociais. Combina excelencia científica, proxección internacional, capacidade de liderado e compromiso coa transferencia do coñecemento á sociedade. Profesora doutora da Universidade da Coruña e investigadora do Centro Interuniversitario Ecovás, a súa carreira académica desenvólvese tamén en institucións de referencia internacional. A súa formación multidisciplinar integra economía, dereito e políticas públicas. Culminou cun doutoramento en economía pola Universidade da Coruña con premio extraordinario e mención internacional. A investigación de María Barreiro Gem céntrase no estudio da sustentabilidade organizacional, a economía circular, o desenvolvemento económico e a igualdade de xénero, áreas de enorme relevancia para afrontar os retos económicos e sociais do século XXI. Nos derradeiros anos publicou máis de 30 artigos en revistas científicas do máximo prestixio internacional. As súas contribucións científicas caracterízanse pola capacidade para desenvolver marcos conceptuais innovadores e ferramentas aplicadas que permiten mellorar a sustentabilidade das organizacións. O impacto da súa investigación reflítese nunha destacada visibilidade científica. Publicou máis de 50 artigos e ten máis de 2.200 citas en Google Académico e 1.000 en Scopus. A dimensión internacional constituye outro trazo definitorio da súa carreira. Desenvolveu actividades docentes e investigadoras en Alemaña, en Italia, en Sudáfrica e noutros países que non sigo nomeando, contribuindo con elo á internacionalización da investigación en ciencias sociais de Galicia. A súa capacidade de liderado queda patente na participación e capacitación en proxectos internacionais altamente competitivos, cun proxecto Horizon 2020, cun orzamento de 6 millóns de euros e a participación de institucións de 7 países distintos. A traxectoria de María tamén destaca polo firme compromiso coa transferencia e divulgación do coñecemento. Colaborou activamente coa empresa, con institucións públicas, con organizacións sociais para promover prácticas sustentables. Por todo isto, María Barreiro Gem reúne de maneira sobranceira os méritos de excelencia investigadora, impacto científico, internacionalización, liderado, capacidade formativa e compromiso social que distinguen as persoas merecedoras deste importante premio, constituindo un exemplo destacado do potencial de investigación galega no ámbito das ciencias sociais e económicas. Parabéns, María. Entrega o premio o secretario xeral da UIE, director xerente da Fundación, Pedro Otero. Bueno, eu tamén teño un pouco de rollo. Bueno, boa tarde a todos e todas. Unome aos meus compañeiros e compañeiras no agradecemento máis profundo á Real Academia e á UIE pola concesión deste premio. Gracias tamén a todos os representantes da UDC, que me fai moita ilusión que estedes por aquí, e tamén de Ecovás. Permitídeme que continúe as miñas palabras en castelán, porque preciso que os meus agradecementos cheguen a todas as persoas que vou nomear. A lo largo destos años he visto que con la investigación en general pasa algo parecido que con la sostenibilidad. Una sola persona no puede dar con la solución perfecta para un reto tan complejo, por lo que es importante que haya colaboración.
El apoyo que tengamos desde diferentes frentes es absolutamente fundamental para las personas que nos dedicamos a ello. Y por todo esto, toca agradecer. En primer lugar, a mi familia. Gracias por apoyarme siempre, con esa confianza necesaria para que puedas ser libre y dedicarte a lo que te apasiona. El poder haber hecho aquel viaje de Oleiros a Canadá hace ya muchos años me enseñó que el mundo era mucho más grande de lo que yo pensaba y que yo quería descubrirlo. No podría ser la investigadora que soy sin pasión por la lectura y curiosidad por aprender, lo cual le debo a mi madre. No podría tampoco ser la misma sin el espíritu viajero y esas ganas de saber del mundo, lo que le debo a mi padre. Sin duda, tampoco sería la misma investigadora sin haber podido ir aprendiendo de muchas personas a lo largo de todos estos años y sin haber podido colaborar con mis compañeros y compañeras, muy especialmente con Rodrigo Lozano y Nuria Bautista, con los que es un verdadero privilegio trabajar. Gracias por estar siempre ahí. Con Rodrigo recordé por qué me apasionaba investigar y junto con Nuria hicimos equipo para apoyarnos en los éxitos, pero también cuando un proyecto o un artículo no salía o cuando la vida se enredaba demasiado. Pensad que, por ejemplo, estuve 1 año y medio sin poder volver a Galicia por culpa de la pandemia mientras trabajaba en Suecia y mira que eso costó. Considero, a pesar de todo, que para Galicia es muy importante impulsar la internacionalización. Que aprendamos qué se está haciendo en otros lugares es fundamental. Por ello es tan importante cambiar el sistema universitario y que el haber estado trabajando en el extranjero no se penalice indirectamente si se quiere volver a trabajar aquí. La concesión de este premio se basa en diferentes logros, de los cuales estoy muy orgullosa, pero creo que es necesario también recordar, como comentaba Pedro Otero al principio, ese mar de obstáculos, ¿no? Que además de todas esas cuestiones que sí salieron bien, ha habido muchas otras que no se llegaron a conseguir. Y eso es algo que realmente me costó mucho entender. No es posible ser investigadora sin abrazar las dudas, el fracaso y asumirlos como algo intrínseco, que va a estar acompañándote. No nos podemos olvidar que incluso grandes iconos de las ciencias o de las letras como Marie Curie o Emilia Pardo Bazán tuvieron dudas. Bueno, además de tener que escuchar lindezas sobre sus capacidades, su apariencia física, su feminidad, pero no se dejaron amedrentar y hoy podemos disfrutar de su legado. Y con este mensaje, para aquellos y especialmente aquellas investigadoras junior que están empezando su carrera, me gustaría concluir que el fracaso os sirva como cura de humildad, pero que nunca le permitáis que os frene. Si dudas, párate un momento y piensa. Hasta Marie Curie dudó. Moitas grazas. De rollo nada, María, moi interesantes todas as achegas, sen dúbida, que nos estades deixando hoxe as investigadoras e investigadores premiados. Categoría de Ciencias Sociais, motivacións do Accessit a Rubén Lados Estallo. Rubén é profesor titular de Universidade no Departamento de Economía Financiera e Contabilidade da USC. Doutor en Economía con premio extraordinario de doutoramento, representa un dos perfis emerxentes máis destacados no ámbito das ciencias económicas e sociais de Galicia. A súa traxectoria combina excelencia investigadora, proxección internacional, capacidade de liderado e unha intensa actividade de transferencia de coñecemento á sociedade, configurando unha carreira de notable impacto científico e social. A súa actividade investigadora estruturase alrededor de 2 liñas principais. Por unha parte, a análise do impacto da localización empresarial sobre os resultados económicos financeiros, especialmente no sector turístico e hoteleiro. E no estudo da xestión de riscos empresariais, incluindo aspectos relacionados ca sustentabilidade, a digitalización, inteligencia artificial, transición enerxética. Estas liñas permítenlle desenvolver unha investigación innovadora e interdisciplinaria, conectado cos grandes desafíos económicos e sociais do século XXI. A súa produción científica destaca pola capacidade de impacto, contando con alrededor de 25 artigos publicados en revistas JCR, varios deles situados no primeiro cuartil e mesmo no primeiro decil. Os indicadores bibliométricos avalan a relevancia da súa publicación,
con máis de 1.400 citas. A dimensión internacional constitue outro elemento definitorio da súa traxectoria. Participou en redes internacionais de investigación, destacando as relacionadas co emprendemento e realizou estancias científicas en diferentes centros de excelencia de Latinoamérica e de Europa. Ademais, participou en importantes proxectos europeos. A súa participación nestes proxectos leva a que tuvese un financiamento de máis de 2 millóns de euros. A súa capacidade formativa reflítese tamén na dirección de novas xeracións de investigadores. Está dirixindo actualmente 8 teses de doutoramento de temáticas moi importantes en ámbitos relacionados ca sustentabilidade, os riscos, as finanzas corporativas, e dirixiu tamén máis de 20 traballos de fin de mestrado. Especial mención merece a súa participación na transferencia e divulgación científica. As súas publicacións e informes relaciónanse con entidades como a Fundación INADE, IGAPE, Xunta de Galicia, Confederación Hidrográfica Miño-Sil, a súa relación co sistema sanitario galego e outro tipo de organizacións evidencian unha clara orientación cara á aplicación práctica do coñecemento científico. En conxunto, Rubén Lados Estallo presenta unha traxectoria científica extraordinaria e sólida, caracterizada pola experiencia investigadora, a capacidade de liderado, a internacionalización e unha destacada orientación á transferencia do coñecemento. Todo isto levou a que se lle concedese este accesi en Ciencias Sociais. Parabéns, Rubén. Entrega o premio o conselleiro de Educación, Román Rodríguez. Conselleiro, secretario xeral, presidente da Real Academia Galega de Ciencias, director de Ecovas, reitor da UDC, académicos, colegas, amigos e demais asistentes, boa tarde. Vou a ser breve, a verdad, non adoito realmente nunca a preparar nada de antemán, sino que sempre cando veño este tipo de eventos, pois intento transmitir o que sinto. Para min é unha enorme honra e tamén unha responsabilidade recibir este recoñecemento, sobre todo polas entidades que están detrás del e todo o que fan pola ciencia en Galicia, a Real Academia Galega de Ciencias e a Universidade Intercontinental da Empresa, pero sobre todo porque eu non son máis que o resultado dun traballo colectivo, pois que comeza co enorme sacrificio pois directamente dos galegos que me ofreceron a posibilidade de formarme con calidade na Universidade de Vigo. Posteriormente foi a Universidade de Santiago e foi a profesora Isabel Neira que me introduciu no ámbito da investigación e foi a Universidade da Coruña que me ofreceu o primeiro contrato de persoal docente. Foi a familia que no ano 2020 me fixo volver a USC, onde me recibeu cos brazos abertos, posteriormente Ecovas. Entón, eu non son máis que o legado realmente de toda esta xente que me acompañou e por iso estes recoñecementos penso que non son máis que ese froito dese traballo colectivo. Non quero terminar sin esquecer, obviamente, a familia, que é o motor que me está movendo día a día, é o que motiva que faga realmente as cousas, é o que vivo, é polo que sigo cada día traballando, e tamén aproveitando este recoñecemento da Real Academia Galega de Ciencias, quero facer unha especial mención a dúas persoas, realmente vou facer a unha que xa non está, que é o académico José Antonio Redondo, porque foi un referente na investigación, e sigue sendo un referente en investigación en economía financiera e contabilidade, e foi justamente nun acto da Real Academia Galega de Ciencias onde tiven a oportunidade de velo por última vez. Moitas grazas. Pois xa rematada a entrega dos galardóns, a continuación intervén Juan Lemia, presidente da Real Academia Galega das Ciencias. Conselleiro, secretario xeral do Goberno, reitor, vicerreitor da Universidade de Coruña, coordinador cooperativo da UIE,
director da CITIC, directora da ECOVAS, académicas, académicos, premiadas, premiados, antigua premiada, familiares, amigos. Para a Academia Galega de Ciencias é unha honra convocar e celebrar este acto. Este acto que representa un algo moi especial, porque representa o futuro. O noso sincero agradecemento ao IE polo seu patrocinio e polo seu apoio a estes premios. A colaboración da UIE é non só unha colaboración económica, é tamén unha mensaxe clara. A ciencia, a tecnoloxía, a enxeñería e a innovación e o coñecemento deben ocupar un lugar central no desenvolvemento de Galicia. E debemos facelo apoiando especialmente como está presentado, porque se non se así va. Estes premios teñen un valor especial, como decía antes, porque miran cara ao futuro, pero fanse dende o rigor do presente. Non recoñecen promesas vagas, senón trayectorias xa sólidas. Non premian só currículos brillantes, senón tamén unha capacidade de liderado. Como está presentado? No. Aquí está. Por favor. Decía que non premian só currículos brillantes, senón tamén capacidades de liderado. Seres lideres de grupos de investigación. Proxección internacional, formación de novas xeracións e vontade de transferir coñecemento á sociedade. Quero subliñar o altísimo nivel das candidaturas recibidas. A deliberación non foi doada, temos que hacer dúas sesiones. Ao contrario, foi moi difícil, porque había moito e bo entre o que escoller. Esta dificultade é, en realidade, vou meter que poñer debaixo da mesa. Ahora. Decía que esta dificultade foi, en realidade, unha magnífica noticia, porque significa que o sistema galego de ciencia é capaz de xerar talento competitivo, recoñecible internacionalmente presente en ámbitos moi diversos do coñecemento. Por eso, quero agradecer moi especialmente o traballo do Comité de Selección. A súa tarefa foi exixente, rigurosa, necesariamente complexa, porque tivo que valorar candidaturas de enorme calidade e trayectorias moi diversas. O resultado deste traballo permite hoxe recoñecer a excelencia, pero pon tamén a manifiesto a fortaleza da ciencia nova que se está a facer en Galicia. Nesta edición, as tres premiadas representan tres ámbitos moi diferentes do coñecemento, pero comparten unha mesma idea. A excelencia científica só é completa cando se une rigor, impacto e compromiso coa sociedade. Os nosos parabéns á Universidade da Coruña, representado hoxe aquí polo seu reitor, polo seu vicerreitor de investigación, que as tres premiadas desta edición pertenzan á Universidade da Coruña é un motivo lexítimo de orgullo para esa institución, pero tamén unha excelente noticia para todo o sistema universitario galego. Fala da calidade dos seus grupos, da capacidade de crear contornos favorables para a investigación, do compromiso dunha universidade que está a contribuir de maneira moi destacada ao avance do coñecemento en Galicia. María Barreiro Gen, premiada na área de Ciencias Sociais, representa unha investigación profundamente conectada coa sustentabilidade e economía circular, coa responsabilidade das organizacións e coa igualdade de xénero. A súa trayectoria, desenvolvida en Galicia, pero tamén grandemente en Suecia, amosa como as ciencias sociais poden achegar ferramentas reais para facer máis sostibles as empresas, as administracións e as institucións. O seu traballo demostra que a sustentabilidade non é só unha aspiración ambiental, sino tamén unha exigencia económica, social e organizativa. Verónica Bolón, premiada na área de Ciencias Básicas, é unha referencia da inteligencia artificial sostible. A súa aposta por algoritmos eficientes capaces de reducir custo computacional e impacto ambiental sen renunciar ao rendemento sitúa nun campo de enorme actualidade. A súa trayectoria foi recoñecida en numerosas distincións, entre elas o Premio Nacional de Investigación para Xoves, o Premio Aida Byron e a Medalla de Xoves Investigadores. Estes recoñecementos confirman unha carreira excepcional, pero tamén unha visión moi necesaria. A inteligencia artificial non só debe medirse pola súa potencia, senón tamén pola súa responsabilidade. Laura Castro Santos, premiada en área de Ciencias Técnicas, é unha referente no estudo técnico económico das enerxías renovables marinas.
seguramente na súa viaxe a América, a expedición Quetzal, tuvo ocasión de saber o importante que era ter enerxías renovables mariñas fortes, especialmente na eólica mariña flotante. A súa investigación conecta coñecemento, planificación, enerxía e mar, un ámbito estratégico para Galicia e para Europa. O seu liderado científico e institucional mostra tamén un papel crecente das mulleres en áreas tecnolóxicas de máxima responsabilidade e pon de manifiesto que a enxeñería é unha ferramenta esencial para construir un futuro máis sostible. Xunto ás premiadas, a Academia recoñece tamén accésits a outras trayectorias de altísimo nivel. Trátase de investigadores e investigadoras que, pola súa calidade científica, pola súa proxección internacional e pola súa capacidade de liderado, merecen igualmente unha felicitación expresa. Rubén Lados Estallo, accesi na área de Ciencias Sociais e simplifica unha liña de traballo de enorme utilidade para Galicia. A análise económica financiera, o estudio do sector turístico, xestión de riscos, a sustentabilidade empresarial e a transferencia ao tecido económico. A súa investigación une rigor metodolóxico e vontade de aplicación práctica, algo esencial nun tempo de transformación digital, enerxética e productiva. Manuel Souto, accesi na área de Ciencias Básicas, desenvolve unha investigación de fronteira en electrónica molecular e materiais cristalinos porosos electroactivos, con especial atención ás baterías máis sostibles e aos electrodos orgánicos. A obtención dunha ERC Starting Grant confirma a forza dunha trayectoria que combina química, ciencia de materiais, enerxía e visión de futuro. O seu traballo mostra como a investigación básica pode contribuir a resolver retos tecnolóxicos de primeira magnitude. Ismael González García, accesi na área de Ciencias Básicas, representa unha investigación biomédica de gran impacto no estudo dos mecanismos neuroendocrinos que regulan o metabolismo. Os seus traballos sobre estróxenos, hipotálamo, obesidade, termosene neonatal abren camiños relevantes para entender mellor os procesos fisiolóxicos fundamentais e enfermedades de enorme importancia social. A súa trayectoria conta tamén cunha ERC Starting Grant, recoñecemento que confirma a súa posición destacada no panorama científico europeo. E Lucía Díaz Vilariño, accesi na área de Ciencias Técnicas, desenvolve unha investigación de gran proxección internacional no ámbito dos datos xeoespaciais, modelado digital, o scan e os xemelgos digitais de contorno construído. A súa contribución permite avanzar cara a espacios urbanos máis accesibles, intelixentes, seguros e sostibles. É un exemplo claro de como a digitalización pode poñerse ao servizo das persoas da mellora dos espazos nos que vivimos. Todas as trayectorias teñen trazos comuns. Son internacionais, pero están ben selladas a Galicia. Son altamente especializadas, pero teñen impacto social. Son novas, pero xa amosan madurez, liderado e capacidade para formar equipos. E, sobre todo, transmiten unha idea moi poderosa. Galicia conta cunha xeración científica nova, preparada para competir, cooperar e liderar nos grandes debates do noso tempo. Este recoñecemento valora o que xa fixestes, pero tamén expresa confianza no que aínda tedes que facer. A ciencia é unha carreira longa, o comentabas. Exixente, a veces ingrata, pero tamén fermosa. Require talento, pero, dende logo, tamén perseverancia, xenerosidade, capacidade de colaboración e unha certa resistencia frente á incerteza. Vos demostrastes todas estas cualidades. Quero estender esta felicitación a vosas familias, aos vosos equipos, as persoas que vos dirixiron, que vos acompañaron ou que os apoiaron, as institucións nas que traballades. Ningunha trayectoria científica se construe en solitario. Detrás de cada premio hai grupos, escolas, laboratorios, departamentos, redes de colaboración que vos xa mencionastes. Galicia precisa ciencia para tomar mellores decisións, para competir mellor, para cuidar mellor o territorio, para mellorar a saúde, para innovar na empresa, para entender a sociedade e para formar novas xeracións. Por todo isto, máis que rematar cunha felicitación formal, quero que nos congratulemos polo nivel de calidade que estes premios fan visible. A excelencia das premiadas, dos premiados, do conxunto das candidaturas, permite mirar o futuro con moito optimismo. Parabéns a todos. Grazas.
Pecha o acto Román Rodríguez, conselleiro de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional. Bueno, pois moi boa tarde. Non hai mar que por bien non venga. Eu se me vi aquí de pé facendo un discurso, pero afortunadamente, gracias a este fallo técnico, estou aquí cómodamente sentado. Sempre está mellor sentado que de pé. Bueno, eu o que quixera en primeiro lugar pois é agradecer a invitación tanto á Real Academia de Ciencias como a UIE, pois a invitación a participar en este premio, na entrega de premios, porque certamente se ve a canteira científica que temos en Galicia, unha canteira científica, creo que diversa, especializada, como ben dixo o presidente, pero que ten unhas profundas raíces e que responde, en certa medida, pois ao que se entende por unha ciencia de excelencia, por un coñecemento de excelencia. Sodes persoas novas, eu tamén penso que son novo, ainda que xa non tanto, pero unhas persoas novas que tedes raíces profundas no voso territorio, que tuvestes e tedes a oportunidade pois de traballar, de investigar, de relacionarvos á escala internacional. Os propios contratos post-doc obrigan a sair ao estranxeiro durante uns anos, porque, ao final, a ciencia non se pode restringir a un territorio acotado por moi poucos kilómetros cuadrados. Estamos falando dunha escala mundial, dunha escala global, e é necesario pensar a nivel mundial, sen perder nunca as raíces, e estares traballando en ámbitos, en sectores que teñen moito que ver co presente de Galicia, pero tamén co futuro de Galicia. Sempre decimos que non podemos ser vós en todo, pero temos que escoller os ámbitos de investigación, os ámbitos de traballo para intentar ser competitivos. Sen dúbida, se intentásemos abarcar pois o amplo espectro que ten a investigación, que ten a ciencia, e quixéramos ser relevantes en todos os ámbitos, estaríamos equivocados. Pero se escollemos ámbitos como os que se viron aquí, moi especializados, moi concretos, con boas escolas, con bons centros de investigación, con liñas estratégicas orientadas pois a potenciar estes ámbitos, ao final estamos acertando. E aquí se fala de inteligencia artificial, se fala de biotecnoloxía, se fala de aspectos de turismo, se fala de liñas moi concretas e moi estratégicas que forman parte do noso presente e que están encardinadas pois a formar parte do noso futuro. E o primeiro que hai que facer é darvos as gracias. Darvos as gracias polo vosso traballo, por a vosa motivación, por a vosa vocación, Eu tamén fui no meu momento investigador no ámbito das ciencias sociais, que non é o mesmo que outras ciencias, teñen ritmos, cuestións diferentes, pero se non tes vocación é imposible facer nada, digamos, que teña un mínimo percorrido e un mínimo éxito. Primeiro teres vocación, algo fundamental, e se sodes capaces de convertir a vosa vocación, que as dificultades, problemas, ansiedades, etcétera, que existen, pero se sodes capaces de convertir a vosa vocación na vosa profesión, sodes persoas felices. Eso creo que ao final un investigador é unha persona feliz, porque ten unha vocación e en base a esa vocación é capaz de construir unha profesión e saber que é útil á sociedade. E creo que aí tedes ou mereceres un gran recoñecemento. Un recoñecemento que obviamente é extrapolable primeiro á vosa familia por apoiarvos. Normalmente, sempre cando se recolle un premio de xóvenes, sempre se lle dá as gracias aos papás, ás abuelas, agora tamén se lle dá aos fillos, ás parellas. Bueno, eso é moi positivo, sobre todo nun territorio como Galicia, que a situación demográfica que ten. Pero é moi bo que haya unha interacción directa coas vosas familias e despois ca vosa familia académica, ca vosa familia investigadora. Todos vós tedes formades parte dunhos grupos de excelencia, consolidados, como sexa. Todos vós tedes unhos directores de centro de investigación, rectores, vicerrectores, unhos equipos que vos axudan e que tamén ven en vós unha continuidade do seu traballo. Ao final, tamén o dicía o presidente moi ben, aquí os llaneros solitarios non existen. É necesario estar integrados en grupos, estar integrados en estructuras, estar integrados, en certa medida, en grandes familias académicas para poder desenvolverse e para poder medrar. Por eso creo que é moi importante, e son moi importantes estes premios, porque son, en certa medida, un
unha representación da canteira que existe en Galicia no ámbito de ciencia. E vou facer simplemente unha moi breve reflexión sobre dous eventos aos que tuven a sorte de estar onte nun e hoxe noutro. Onte, e aquí hai unhas persoas que tamén me acompañaron onte, entregamos uns premios, os Stenbeck, en colaboración coas universidades, onde alumnos de bachillerato fan proxectos de investigación coordinados e tutorizados por as universidades, por profesores de universidade. E onte non tuven a sorte de vedo, pero sí noutras ocasións, a exposición que fan unhos chavales de bachillerato, uns mozos, unhas mozas de bachillerato, intimida e mete medo, no sentido de o ben que o fan, non só na claridade expositiva, na clasificación de información, na exposición oral, na selección de indicadores, senón tamén na capacidade de involucrarse con grandes retos e grandes proxectos. Iso quer dicir que hai canteira. E hoxe tamén estuve acompañado, por exemplo, do rector da Coruña nun acto en Vigo onde un investigador español, creo coñecido por todos, que é Carlos García Galán, un investigador, un profesional de ANASA, que é o responsable a nivel internacional da construción e da posta en valor da estación da base lunar, que dentro de pouco vai haber, xa nos dicía que dentro de 3 anos podía dormir a xente na Luna, que vai haber na Luna, que obviamente é un cambio absolutamente radical na historia da humanidade, en certa medida, pois hai unha segunda reflexión que engarza tamén co vosso papel, que un español dirixa, sea o responsable dun dos grandes retos, dos grandes desafíos científicos, tecnolóxicos, que hoxe temos como humanidade, como a nivel mundial, encima da mesa, quer dicir que non hai nada que sexa imposible, e que todo depende da motivación, da ilusión, do traballo, do esforzo, a veces da sorte, tamén o dicía aí, a veces da sorte, e que non hai nada escrito, que non hai un determinismo que diga que para ser o líder dun dos grandes proxectos de escala mundial haya que ser un científico do MIT de Boston ou un científico de Singapur. Pode ser un señor de Valencia. Eu dicía que era unha pena que non fora galego, por iso de que hai un galego na Luna, non? Pero certamente quere dicir que non hai nada escrito. Non hai nada escrito e que moito vai depender da nosa capacidade, do noso talento e do que fagamos para desenvolvelo. E, no voso caso, nos xóvenes investigadores, pois é un pouco parecido. É un pouco parecido porque non hai fronteiras que coarten a evolución de cada un de vós, e o que sí que temos que ver é como podemos facelo. Vos tedes todos un vencellamento internacional, estuestes fora moitos de vós, tedes proxectos internacionales, proxectos RCs, digamos, son moi competitivos, e iso quer dicir que Galicia non é nin mellor nin peor sitio que outro calquera para poder desenvolver unha carreira investigadora e, se se pode, unha carreira docente vencellada aos departamentos universitarios, tamén para que parte do vosso traballo, ademais de estar no laboratorio, este nas aulas formando xóvenes para que poidan seguir tirando do carro. E unha obviedade absolutamente que dita aquí diante de tantos académicos e de tantas persoas relevantes do mundo científico, pois é unha obviedade, non? No senso de que estamos, todos o sabemos, nunha sociedade tremendamente cambiante, tremendamente aberta, tremendamente competitiva a todos os niveles, con grandes problemas xeopolíticos, con grandes desafíos, onde parece que a tecnoloxía cada vez máis nos vai a asoballar as persoas, que nos temos que rendir ante a inteligencia artificial ou ante outras dinámicas. Eu creo que non. Eu creo que, ao final, a inteligencia artificial sempre se pode desenchufar. E aí acabouse, non? Hai un gran apagón mentre dure o transformador. Pero, oye, se cae, non hai nada que poida superar a persona ata o momento. A mellor dentro de 200 anos non sabemos, non? Pero, decir en este sentido que o que temos é que ser conscientes de que o futuro de Galicia, como o futuro de calquer territorio, o futuro da nosa calidade de vida, dos grandes servizos públicos que recibimos, sexa a sanidade, sexa o cuidado medioambiental, sexa o que sexa, é da nosa economía, das nosas empresas, dos nosos sectores productivos, porque se non temos empresas que xeneren riqueza de emprego, se non temos sectores productivos que xeneren riqueza e emprego, non teremos nada.
unha parte significativa do noso futuro vai depender que sexamos capaces de incorporar o coñecemento, a ciencia, a innovación, aos que son os procesos de produción ou os servicios públicos que garantizan a nosa calidade de vida. E aí está o coñecemento, aí está a ciencia, e aí estades, en certa medida, vós, que sodes como a canteira do futuro de Galicia. Co cual, moitos parabéns, que teñades moita sorte, iba a dicir que teñades moitos que teñen nenos, pois cuidedes moito, nas escolas cada vez hai menos nenos, pois cuidedes moitos, e que sexades conscientes de que tedes unha gran responsabilidade tamén co país, con Galicia, que a sociedade depositou moitos recursos en vós, tamén é certo, unha carreira investigadora é moi costosa, e tamén a sociedade ten que recuperar a través do voso traballo, da transferencia dos vosos proxectos, melloras no que dixen antes, nos servicios públicos ou nas estruturas productivas no mundo empresarial. Co cual, moita sorte, e pouco máis que dicir, parabéns ás vosas familias que están, eu creo que máis orgullosos incluso que vós, e parabéns ás institucións que formastes a estos xóvenes talentos, e moita sorte, que sigades traballando polo ben da investigación, polo ben do coñecemento, polo ben da ciencia, que en definitiva é traballar polo ben de Galicia. Moitas gracias. Remata aquí esta homenaxe a raíces e ás da investigación en Galicia. Moitas grazas a todos e a todas pola súa presenza hoxe aquí. Grazas tamén a todas as persoas que nos estiveron seguindo en directo a través da Fundación TV. Será un placer velos de novo aquí nesta súa casa. Moi boa tarde.